mes. E aquí neste programa xa lles falamos de que agora hai métodos supermodernos para facer isto, pero é que Fátima hai quen quere seguir facendo como estás ti, antiga usanza, non? E non entendo por que, compañera, porque eu, co avance que teñen as máquinas hoxe en día, Toño, que te me escapas, e dixo eu, isto de usar as gallas, eu chamolle gallas, ti como lle chamas? E aquí son furquitas. Ah, furquitas. Furquita de ferro, furquita de pau, de 2, de 3 rayos. Claro, Forcada tamén en algún sitios, galleta. Sí, galla, galletas. De aquí as carrachas. Digo eu, que necesidade, Toño, querido amigo, tes ti de estar aquí cas gallas con este sol matador en Xizo de Limia agora mesmo 40 graus, en vez de coller unha máquina, como se fai hoxe en día? Bueno, isto xa case mentira, quero dicir, nosa erva xa a metemos, pero agora aquí onde as ovellas non deron pacido, pasámoslle un maquinillo, e con esta erva facémoslle cama no inverno, ou así, porque a erva para que sea boa solo poden pasar 2 ervallos por ela. Segabas a erva, esparexíaselle, dabas a volta, despois amontoábase e cargábase, e decíase que a boa erva non debía levar máis de 2 ervallos encima. Ervallos que queres que lle chamas ti? 2 madrugadas. Ah, vale. Mira, a xente está vendo nas casas, pero esta burriña, non me digas que tamén respetades un poquinho esa tradición de botar a erva ao carro e veña pa diante. Bueno, o primeiro hai que situarse, estamos en Lodoselo, Lodoselo é un pobo escola, e a burriña, como o resto dos animais, cumpre o seu papel. Facemos isto porque, bueno, sempre se fixo e pensamos que hai que enraizar na identidade. Entón, que os nenos que pasan por aquí por o pobo escola ou os que están agora no verán participan das cousas que se fixeron toda a vida no medio rural. A ver que te vexamos subir aí a erva, meter a erva no carro, porque vou marchar eu agora tamén ca burriña. Alberto, estas tradicións dicimos que non hai que perdelas. Bueno, o que pase que vos se gastes con maquinillo, non se gastes con gadaña, Non, segamos con maquinillo. Pero metémola ca burra. Eso está ben, Bueno, a burriña pórtase ben? A burriña moi boniña. Foi a última burra que naceu aquí en Lodoselo, e antes había moitos burros, pero para nós tamén mantemos o que cuidamos dos animales. De feito, é a última que naceu aquí, porque ahora non se utilizan, e eu non sei utilizar, pois non son necesarios. Bueno, pero aquí está a nosa burra favorita, vai ser desde hoxe. Despedimos, compañeiros, nada, que me subo aquí o carro con ela, alá vamos, veña, que non se diga que hoxe non falamos de tradicións. Vou alá, dalle pa diante, veña que non cae. Arrancando aí a nosa Fátima en Xizo de Limia. Bueno, maravilla falar destas tradicións. Por certo, moito ollo